ir, bueno, pois testando, non? Como son os sentimentos, como se atopan, non? As persoas que estaban aí nese mercado de abastos, pois cada día con Antonio, o home que faleceu esta madrugada despois de sufrir un asalto violento. Ti estás, Alba, con Dora, creo que era unha compañeira, non? De Antonio, este home que faleceu tráxicamente esta noite. Alba, contanos. Sí, Rocío, compañeira, ou como a ela mesma díxome, aquí todos somos unha familia e polo tanto pois hoxe o sentimento é de moitísima dor. Dora, graciñas por atendernos. As palabras xustas, non? Sí, é un día moi triste, a verdad que con moito dolor e moita pena polo injusto. O injusto dunha persona que ven traballar e que terminase. Como era el con todo? Antonio era como a todos, pois buenos días, sempre falábamos. Eu solía falar moito con el dos fillos. Os teus nenos, os tal. Bueno, sempre falábamos así un conto. Ben, como sempre, como calquer compañeiro, moi ben. Como vos enterades desta nova? Porque cando chegades aquí, isto estaba todavía pechado, non? Estaba pechada a nave 1 e a nave 2, non nos deixaba pasar a policía. Eu a verdade que pensei que é unha pedra ou calquer cousa, un accidente dunha pedra destas antiguas. Pero cando me dixeron que non que morreu, dixeronme mataron ao muñico. E entonces sí que se me doeu todo, pasoume todo polo corpo. Increíble, é moi injusto. Ahora buscas solucións, pero non tens ningunha. Solucións e supoño que tamén explicacións, non? Eso, as explicacións, pois hai sinvergüenzas polo mundo e non sei o que pasou, non sei que el non está, que non foi unha cousa natural. Claro, porque compañeiros, contábame Dora que pois o mercado sempre está pechado, hai un guardia de seguridade, pero claro, non é dabondo esa seguridade, vos tamén estades enfadados nese sentido, non? É que moitas veces chegamos e a primeira noticia, é que entraron en 3 casetas, é que romperon 2 portas, ou sea que o sitio é moi grande para unha persona sola vigilando. Os que saben buscar por onde entrar, saben e entran por onde queren. Entonces é inseguro, senteste inseguro porque igual que te entraron poden estar dentro, darte un pau, ou entras tras de ti e, bueno, xa ves. Dora, pois agradezoche moitísimo as palabras, acompañamoste nesta dor todo o equipo do termómetro. A verdade que tiñamos moito cariño e moito aprecio. Antonio Muñico era un crack na plaza, é un moi bo compañeiro. Bueno, pois dedicámoslle a él esta intervención e graciñas, Dora. Compañeiros, moitísima dor aquí no mercado de abastos. Comprensible, non? Completamente ese abatemento dos compañeiros desa familia do mercado, pois así a vida a veces de terrible, non? De súpeto, da noite a mañá, pois, bueno, pois quedanse sen ver a un compañeiro. Patricia, recapitulamos un pouquiño, se che parece, o que sabemos ata o momento deste suceso. Temos 2 persoas detidas de nacionalidade venezolana, un terceiro implicado que eu penso que nas próximas horas tamén acabará sendo arrestado, parece que de nacionalidade italiana. Foron deixando pegada, Rocío, eles nas súas redes sociais do que foi a noite, non? Unha noite na que saíron, consumiron e que acabou como todos sabemos. Hai un segredo de sumario e estamos moi pendentes de que lle poidan tomar declaración a ese garda de seguridade que tivo ese ataque de nervios para que acabe de identificar, que tamén identificaron a través das cámaras de seguridade, de identificar e de cerrar a narración dos feitos, o relato do crime. Pero isto é moi curioso, é dicir, deixaron pegada nas redes dos seus pasos. Foron facendo vídeos do que foi a noite de Troula e a policía agora mesmo pois está tendo acceso a todas esas fotografías, vídeos en Instagram e en redes sociais do que foi a noite, dos sitios polos que estiveron e sobre todo do último local, non? Que os situaría no escenario do crime. E logo, bueno, antes Luís ti apuntabas, non? Pois a seguridade dunha cidade como Santiago, non? Onde a tasa de criminalidade dicíase baixa, pero tamén lembrame do que dicías ti tamén, Carla, non? Desa sensación de inseguridade que entendo que pasa un fito así e que a xente lóxico que teña agora mesmo. A ver, bueno, o decía esa muller, no, da praza, quero decir que chegan a unha hora moi cedo pola mañá, está noite pechada nunha zona de Santiago onde non hai moito movimento, non vive moitísima xente porque é o casco histórico, por lo tanto, pois non hai tráfico, solamente hai tráfico de xente que está autorizada
autorizada a entrar nesa zona para descargar, por lo tanto non hai movimento realmente. Un vixiante, pois efectivamente parece escaso para o volumen, porque esa zona, a Praza de Abastos é de dimensión. Non nestes próximos días imagino que habrá, claro. Temos que irnos a publicidade, pero non se movan porque temos máis asuntos aquí no Termómetro.